Bos días. Bos días a todos e a todas. Vai a dar comenzo ao pleno extraordinario convocado para o día de hoxe, coa fin de dar cumprimento disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 585 de 19 de xuño do réximen electoral xeral e que é do seguinte tenor literal. O alcalde pode ser destituído mediante moción de censura, cusa presentación, tramitación e votación reserase por as seguintes normas. A moción de censura deberá ser propuesto, por lo menos, por la mayoría absoluta do número legal de membros da corporación e habrá de incluir un candidato á alcaldía, pudiendo selo cualquiera concelleira ou concelleira cuya aceptación expresa conste no escrito de presentación da moción. O escrito no que se propoñe a moción de censura deberá incluir as asignaturas debidamente autenticadas por notario ou polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por cualquiera de seus asignantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exixidos neste artigo e estenderá no mesmo acto a correspondiente diligencia acreditativa. O documento así diligenciado presentarase no registro xeral da corporación por cualquiera dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ou de seu rexistro. O secretario da corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no prazo máximo dun día, a contar dende a presentación do documento no rexistro, para os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e a hora da mesma. O pleno será presidido por unha mesa de idade integrado por os concelleiros ou concelleiras de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde e a candidata, neste caso, a alcaldía, actuando como secretario o que sexa da corporación, quen acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, constatando para poder seguir coa súa tramitación que nese momento manténse os requisitos exixidos nos 3 párrafos do apartado A, dando a palabra, no caso de un breve período de tiempo, se estuvieran presentes, no primeiro lugar, a candidata a alcaldía, o alcalde e os señores voceiros dos grupos municipais e someter a votación a moción de censura. O artigo 197.5 da LOREG establece: o alcalde, no exercicio das súas competencias, está obrigado a impedir cualquier acto que perturbe, obstaculice ou impide o dereito dos membros da corporación para asistir á sesión plenaria en que se vote a moción de censura e a exercer o seu dereito ao voto na mesma. En especial, non son de aplicación a moción de censura as causas de abstención e recusación previstas na legislación de procedimento administrativo. Atendiendo no dispuesto nos párrafos precedentes, procédese a constituir a mesa de idade, excluídos o alcalde e a candidata á alcaldía. Por lo tanto, prego a doña Antía Alberto Maneiro, do Grupo Municipal do Onegá, concellera de menor idade, que pase a ocupar a mesa de idade, e a don Ramón José Doval San Pedro, do Grupo Municipal do Partido Popular, concellero de maior idade, que actuará como presidente da mesa. De seguido, por parte do presidente da mesa, procedese a dar lectura da moción de censura presentada por os concelleiros e concelleiras. Bos días a todas e a todos. Vou a comenzar lendo a proposición da moción de censura contra don Luís Antonio Pérez de Barral, actual alcalde do Concello de Ribeira, en base ás seguintes consideracións políticas que a motivan. Os e as asinantes concelleiros e concelleiras do Concello de Ribeira, representantes dos grupos políticos municipais do Partido Popular e do Grupo Municipal Partido Barbanza Independiente, comprométense a desenvolver a través da figura legal de moción de censura un proxecto de traballo e xestión eficiente e transparente, contando coa masa social do noso municipio. Para este proxecto que engloba a maioría electoral reflectida nas urnas nas eleccións municipales do pasado 23,
apoiamos en varias evidencias que queremos poñer de manifesto neste texto de moción de censura contra o alcalde do Concello de Ribeira, don Luís Antonio Pérez de Barral. No actual sistema electoral regulado na Lei Orgánica de Réximen Xeral Electoral, a moción de censura queda perfectamente definida, indicando que o alcalde pode ser destituído mediante moción de censura e que esta deberá ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación municipal, polo que a propia lei deixa claro que o noso sistema é un sistema de maiorías, contando os grupos asinantes coa maioría necesaria para levar o bo porto dita tarefa. Non só contamos con maioría de concelleiros e concelleiras, senón que contamos a través dos partidos aos que representamos coa maioría de votos emitidos nas anteditas eleccións, un 59,88% a suma de votos dos dous grupos asinantes e de 7.973 correspondentes a outros tantos veciños que confiaron nos nosos proxectos, co fin de que a situación en Ribeira tivese un proxecto de futuro pensado no presente e tamén no futuro do municipio. Estamos convencidos de que cada unha destas persoas que confiaron en nós en maio de 2023 o facía co convencemento de apostar por unha Ribeira que avance na dotación de infraestructuras e que garante a atención a maiores, nenos e xóvenes. Unha Ribeira de progreso e non de estancamento. Unha Ribeira centrada na xestión e non na concentración. Unha Ribeira de diálogo e non de imposicións. A veciñanza de Ribeira non se merece continuar padecendo a actual situación, na que Continuo. A veciñanza de Ribeira non se merece continuar padecendo a actual situación na que o momento non é fácil nin económica nin socialmente, pero precisase de responsabilidade de altura de miras, de compromiso e de servicio público, no que antepoñer os intereses dos ribeirenses por calquer interés partidista, de ser valentes e de actuar. Repito, de non ser que antepoñer os intereses dos ribeirenses por calquer interés partidista, de ser valentes e de actuar. Sería inexcusable agochar a cabeza agora e mirar para outra parte. Ribeira non pode seguir... Mira, como sigan actuando desta manera, tendremos que tomar alguna medida. Les ruego que, por favor, un poquito de silencio. Mire, por favor, seguridad. A las personas que están ahora mintiendo y diciendo tonterías, por favor, pónganlas en la calle. Señor Doval, pido palabra. No, pido palabra. No tiene la palabra. Pido palabra. No tiene la palabra. No la tiene. Que tengan a orden. Estou no meu dereito. Por favor. Imos ante todo é unha liberdade de expresión, por suposto, pero imos intentar manter a orde, vale? Para que poda dar lectura. Vale, grazas. Veña, imos alá, vale? Veña. Gracias, tío. Veña. Bueno, Sí. vamos a continuar. No que antepoñer os intereses dos ribeirenses por calquer interés partidista, de ser valentes e de actuar. Sería inexcusable agochar a cabeza agora e mirar para outra parte. Ribeira non pode seguir permitíndose a parálisis dos proxectos vitais para a veciñanza e para o crecemento da economía. A ciudadanía elixeunos para tomar decisións en momentos difíciles como o actual, en base a uns principios ou en beneficio de Ribeira, por riba de intereses particulares que tenden a deixar pasar o tempo para lograr maior rédito electoral a conta do sacrificio de todo un concello. Exiximos ao responsable convencidos de que facemos o correcto.
Facémolo en beneficio do noso Concello e dos veciños e veciñas que no seu día nos outorgaron unha amplia maioría que hoxe imos a representar a través desta moción. Parte dos motivos que nos levan a dar este paso son os seguintes. Ribeira, na actualidade, ten un alcalde que no seu momento non obtivo o apoio maioritario das urnas, contando o seu grupo con 5 concelleiros de 20. Unha debilidade que quedou de manifesta nos últimos plenos onde o rexedor nin siquiera contaba co apoio de todos os membros do seu goberno para sacar temas de gran importancia como as asignacións económicas, as entidades sociais, culturales, deportivas do municipio que realizan un gran labor ao longo de todo o ano. Ao longo de que vai do mandato non se mantivo coa oposición un mínimo de diálogo para chegar a acordos nin para informar de temas de vital importancia para o futuro desenrolo do municipio. Convocáronse plenos con ordes de día sin previamente ter consensuado cos membros do equipo de goberno. No 2025 non foron quen de dar resposta a proxectos estratégicos e imprescindibles para a Ribeira como a variante cun estudo presentado fai 2 días, o retraso a paralización de infraestructuras como o Centro de Deportes Náuticos ou a nova biblioteca municipal. Non se lle está dando unha atención adecuada aos veciños. Non hai seguimento adecuado das obras que se realizan. Non hai control de gasto, nomeamente en certas áreas, como pode ser festexos. O acordo da moción de censura propón un proxecto sólido de futuro necesario para a Ribeira. Este acordo que alcanzamos vai máis alá das siglas e dos 2 intereses propios de cada grupo. Aparca calquer diferencia ideolóxica ou personal e fórxase cun sentido de responsabilidade cos veciños e veciñas do noso Concello. O acordo basease nuns planes programáticos que todos consideramos indispensables para asegurar o desenvolvemento social e económico. A folla de ruta que seguimos o que seguiremos será a marcada polo cumprimento do contido dos nosos programas electorales, colocando no eixo central o benestar das persoas. Estamos legitimados e legitimadas para gobernar e estamos motivados e motivados para asumir esa labor, porque esa é a nosa responsabilidade ante a veciñanza. Dentro da regulación legal establecida e facendo uso das ferramentas democráticas dun Estado constitucional, os 14 concelleiros asignantes desta moción acordan dar unha resposta contundente e ampla demanda ciudadana de cambio de xestión e de rumbo acrecentada nas últimas datas. Asimismo, de consenso entre todos, concelleiros asinantes desta moción de censura, propoñemos como candidata da alcaldía a doña María José San Pedro Fernández, que proponemos como candidata á alcaldía a doña María José San Pedro Fernández, que acepta de forma expresa ser a alcaldesa do equipo de goberno, que de prosperar esta moción de censura se conformará a partir de agora e con que se traballará para desenvolver unha acción de goberno froita do diálogo, o debate, o respeto o respeto e a confrontación de ideas para chegar a acordos. Un programa centrado no desenvolvemento económico, na mellora dos servizos públicos, no fomento das nosas tradicións, no desenvolvemento rural e na protección social, na igualdade de oportunidades e na transparencia do noso Concello. A teor do expósito e de conformidade co disposto no artículo 197 da Lei Orgánica 585 do 19 de xuño, de régimen electoral xeral modificada pola Lei Orgánica 800.999 do 21 de abril, preséntase esta moción de censura contra don Luís Pérez Barral, actual alcalde do Concello de Ribeira. Luís alcalde! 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 Luís
Bueno, terminada a altura da proposición, doulle paso á candidata á alcaldía María José San Pedro Fernández. Moi bons días a todos, a todas, veciños e veciñas que nos acompañades, compañeiros de corporación, integrantes da mesa. Hoxe comparezo ante este pleno co convencemento profundo de que Ribeira merece un cambio. Unha moción de censura non é un xesto menor, é un acto lexítimo, democrático e profundamente responsable. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin cálculos partidistas. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin por cálculos partidistas, senón por o meu compromiso cos veciños de Ribeira, porque gobernar Ribeira non pode ser só gobernar para uns poucos. Gobernar Ribeira significa pensar en cada parroquia e en cada familia que quere un futuro mellor para a nosa terra. Hoxe non vimos aquí a dividir, vimos aquí a unir a quenes creemos e queremos unha Ribeira que se sinta orgullosa, que confíe nas súas posibilidades e que non se conforme con ser menos do que pode ser. Veño a sumar esforzos, ideas e vontades, por riba das siglas e pensando únicamente nos veciños. Fago desde a humildade, a lealdade institucional e a lexitimidade coa que conta o partido ao que represento, que é con moito o grupo maioritario deste salón plenario. O Grupo Municipal do Partido Popular pode decir alto e claro que é o equipo que representa a maioría da cidadanía de Ribeira, duplicando o número de concelleiros aos dous seguintes. Unha maioría outorgada pola ferramenta máis importante da nosa democracia, as urnas. Podemos dicir que representamos a máis de 5.000 ribeirenses das 9 parroquias que confiaron en nós. Somos un equipo unido, sólido, que combina experiencia con sabia nova, que coñece as particularidades das súas parroquias, cada recuncho dos seus barrios e dos seus lugares, e que sempre demostrou capacidade para escoitar. Presentámonos ás eleccións do 2023 co ánimo de seguir gobernando Ribeira. Mais, a pesar de quedar a uns poucos votos da maioría absoluta, acatamos con deportividade as reglas da democracia. Unhas regras. Un momentito, alcaldesa. La señora o el señor que está tocando el silbato, como siga con él, vamos a tomar alguna decisión que no le va a gustar. Así que, por favor, guarde el silbato. Como digo, acatamos con deportividade as regras da democracia, pola que a xuntanza de 3 partidos desprazounos á oposición. Sempre fomos unha oposición firme e leal,
con Ribeira e cos seus veciños, actuando dun xeito construtivo e propositivo. En ningún momento tivemos a intención de torpedear a actividade rutinaria nin os proxectos estratéxicos para a Ribeira. A pesar do sectarismo co que fomos tratados, sempre puxemos por diante o interese xeral dos ribeirenses. E sempre tivemos claro que Ribeira non necesita bandos. Ribeira precisa solucións, diálogo e moito traballo. A nosa maneira de facer política non pasa nin pola confrontación nin polo egoísmo. A nosa idea de facer política baséase na escoita diaria, en saber o que necesitan todos os nosos veciños e en tratar de darlles solución. Sempre vin a política como un férreo compromiso co servicio público, un traballo incansable no que os veciños son o principio e o fin da historia. Gobernar Ribeira é ter o timón entre as mans, sabendo que cada veciña e cada veciño forman parte desta tripulación, que cada decisión, cada proxecto e cada paso adiante dependen da colaboración de todos. Os que somos de Ribeira sabemos da importancia do traballo en equipo e da necesidade de confiar os uns nos outros para afrontar as mareas máis difíciles. E se algo temos os ribeirenses é fortaleza, é orgullo e é corazón. A política hai que vir sempre, absolutamente sempre, a servir. E ter claro que a nosa finalidade como a políticos é axudar aos nosos veciños. Porque a política, cando se fai con vocación e amor pola xente, é sin dúbida a ferramenta máis poderosa para construir unha Ribeira de esperanza e de futuro. E ese futuro só vai a ter sentido se non deixamos a ninguén atrás. Traballarei por unha Ribeira de progreso, de oportunidades, onde sexa un orgullo nacer e crecer, pero tamén poder embellecer nas mellores condicións. Unha Ribeira que conte con servicios de calidade, desde a cuna ata a vellez. Unha Ribeira na que os xóvenes saiban que terán oportunidades para quedarse, para estudiar, para emprender e para traballar. Unha Ribeira que apostará por eles, non só con palabras, senón con feitos. Pero falar de Ribeira é algo máis que falar de obras, de servicios e de proxectos. Falar de mellorar o futuro de Ribeira é darlle sentido a vivir aquí. É facer do noso concello un lugar onde cada persona sinta que a súa vida pode crecer, que o seu esforzo vale a pena e que a súa voz conta. Eu quero que todos e cada un de vós saibades que sodes así de importantes para min. Nada máis de momento. Gracias, concellera. Ten a palabra o alcalde censurado Luis Antonio Pérez Varal. Queridas veciñas e veciños, moitísimas grazas por arrouparnos hoxe neste acto que estamos celebrando, onde se nos fai unha moción de censura sen ningún tipo de motivo obxectivo, únicamente responde a intereses partidistas de dous partidos que temos aquí e tamén responde aos intereses particulares dos concelleiros e concelleiras que a suscriben. Señores e señoras, eu pídolles que miren para o señor Vicente Mariño. Míreno. Miren tamén para a compañeira que se senta ao seu carón, a señora Pouso. Poden mirar para a veciñanza, señora Pouso. Ou poden tamén mirar para o señor que se senta detrás deles, o señor Abraldes Pérez. Pois ben,
Pois ben, se reparan para eses rostros, verán as caras da traizón, non só ao goberno de Ribeira, senón tamén ao seu propio electorado, Pero tamén Por favor, un poquito de silencio, un poquito de respeto a la gente que está en estos momentos con la palabra. Puede seguir, señor Barral. Ben, e tamén lles vou pedir que miren para a señora candidata do Partido Popular. Señora San Pedro, pode mirar para a xente. Ben, pois neses rostros, gárdase a corrupción, os corruptores que conseguiron facer unha moción de censura que non se sustenta en ningún motivo obxectivo. E ademais, o que é peor na política, que é que esta moción de censura se suscribiu baixo coaccións a concelleiros desta corporación municipal a moitos intereses particulares. Por favor, silencio. No entren en diálogo con la persona que está hablando. Por favor, un poco de respeto. E voume suscribir, e con respecto a este tema, dicía a señora San Pedro, hai uns poucos días na prensa, lembrará o señora San Pedro, que con respecto a este tema das coaccións, prefiero non pronunciarme. Se tivese dignidade, señora San Pedro, retiraría esta moción de censura. Porque o que non se pode facer... de censura, porque o que non se pode facer é un documento saber que algún dos seus membros foi coaccionado. E ademais, señora San Pedro, pode mirar vostede aos veciños e dicirlle cal é o motivo real desta moción de censura. Porque o motivo real tampouco se explica neste documento. Vostede acaba de facer unha exposición de palabras moi bonitas, pero tamén moi valeiras, porque non foron capaces vostedes nos meses que levan negociando ou agora nos días que leva a moción de censura presentada, vostedes non presentaron ningún só folio. É dicir, vostedes presentan unha folla en branco do que queren facer, que é nada. Nada van facer polos ribeirenses. E agora... explicar cales foron os desencadenantes onde xurdiu esta moción de censura. O primeiro deles xurdiu hai uns cantos meses, cando aquí algún partido presente encarga unha enquisa que deixou as cousas moi claras. Esa enquisa, que vostede tamén coñece, pois daba unha forte subida para o Bloque Nacionalista Galego e daba unha baixada tanto para o Partido Popular como o Partido Barbanza Independente. E aí, señores e señoras, empezaron os nervios, señora San Pedro. Empezaron os nervios. Empezaron a decatarse de que que a xente estaba notando ese cambio e, sobre todo, algo non menos importante, que a xente estaba contenta co goberno en moitos anos. Iso é o que se empezaron a decatar. E a partir de aí empezaron os movementos. Primeiro,
máis distantes, pero despois xa máis próximos, incluso chegando a esas comidas ou esas quedadas en concellos limítrofes e tamén aquí no concello de Ribeira. O segundo desencadenante xa o comentaban os señores Mariño ou Abraldes no ano 2023. Eran eles dous os que dicían que había ofertas económicas en riba da mesa para impedir un acordo de investidura co Bloque Nacionalista Galego. Eu quero lembrar que foi o señor Abraldes o que fachendeaba de incluso ter audios do señor Diego Calvo ofrecéndolle cartos e prebendas para rachar con ese acordo. Entón, xa temos os dous desencadenantes. Unha enquisa que lle daba uns datos dramáticos a Partido Popular e a Partido Barbanza Independente e despois tamén a revelación deses ofrecementos que dicían o señor Mariño e o señor Abraldes. As negociacións entón ían viento en popa e toda vela. Pero, claro, había un problema, señora San Pedro. Necesitaban un motivo para facer esta moción de censura. E non o encontraban. Entón, era preciso buscar man de algún motivo que pudese facer que esta moción de censura fose aceptada polos ribeirenses. Entón, a señora San Pedro, asesora na Consellería do Mar, pois pediulle a Portos que despois de 40 anos Ribeira facendo as festas no mesmo sitio que lle impedise a realización das festas. Evidentemente, é algo que xa dixo o señor Mariño de Bricio, que foi Portos tamén unha das causas, non? Pero ambos protagonistas encontraron a solución perfecta. Unha foto e un titular. Foto en Portos e titular grandilocuente que permitiron salvar as festas de Ribeira. Pero sabe que pasa? Que esa operación non lle saiu como esperaban. E como non lle saiu como esperaban, buscaron outras desculpas ao longo das semanas que tampouco lle funcionaron, porque a veciñanza ve perfectamente en quen está traballando de maneira honesta polo Concello e quen anda tramando por detrás. Nesta moción de censura non poñen ningunha soa medida do que pretenden facer ao longo do ano e medio que lle queda por diante. Ningunha soa. Pero que ademais, vostede, señora San Pedro, atrévese a falar de votos. Quere falar de votos? Falemos de votos, señora San Pedro. Porque, mire, vostede creo que nunca foi candidata a unhas eleccións municipais. Vostede non se mediu conmigo nunhas eleccións municipais. Por tanto, antes de falar de votos, eu recoméndolle, sexa cauta. Pero tamén falan de votos os señores do Partido Barbanza Independente. O señor Mariño fala de votos. Líder dun partido que xa non existe, verdad, señor Mariño? Vostede que tanto quere falar de votos e que tanto quere contar, eu diríalle que conte máis como persoas con dignidade, como o señor Furones e a señora Tania. Conte máis con esa xente. Ou conte tamén con esas persoas. Conten tamén con esas persoas que lle foron na candidatura e que lle están dicindo que pare, que non asine esta moción de censura, que non secuestre os seus votos. Pero aquí hai quen pensa que a moción de censura é só un motivo de voto, de cambiar unha persoa para poñerse outro, e nada máis lonxe da realidade. O que pretenden facer é unha volta ao pasado, unha volta ao modelo do Partido Popular que tanto atraso trouxo para Ribeira. O Partido Popular
quere facer esa volta ao modelo, ao seu modelo, e voulles explicar cal é. O seu modelo é esa ribeira para uns poucos, con investimentos que lles negaban ás parroquias e aos veciños que non eran da súa corda, incluso facendo obras en contra dos veciños. Lémbrese da Rúa Castelao en Aguiño, ou, por exemplo, das Carolinas. Pero tamén prefiren facer esa ribeira a dos privilexiados, a esa ribeira para uns pouquiños, que, por poñer tamén outro exemplo moi claro e evidente do que facían vostedes. Vostedes, por privatizar un estacionamento como do Centenario, os veciños e veciñas tiñan que pagar caro poñer ali o seu coche. Pero que facían vostedes, concelleiros e concelleiras do Partido Popular? Para vostedes era gratis. Para vostedes era gratis. Fronte ese modelo, que fixo este goberno? Sí. Por favor, un poquito de silencio para que pueda seguir el alcalde hablando, por favor. Pois También, ben, para unos y para todos, tiene usted razón. pero a cousa... Grazas, señor Doval. Pero a cousa non queda aí. Tamén queren volver a ese modelo onde as contratacións, casualmente, no Concello de Ribeira, sempre as gañaban as mesmas persoas. Ou, por exemplo, que dicir do seu modelo de obras. Iso xa é para máster. O seu modelo de obras é meterse nas presidencias dos tribunais de contratación e nunca sancionar a empresas que incumprían o seu contrato. Eu quero preguntarlle, señora Sampedro, porque vostede xa foi concelleira no anterior goberno, por que en todos os anos de gobernos do Partido Popular nunca houbo sancións a empresas que incumpriron o seu contrato? Por que? Pero para que todos os veciños e veciñas que nos están vendo hoxe aquí e tamén os que nos siguen a través de streaming o coñezan, o modelo de éxito do Partido Popular fixo cousas tan boas e magníficas como as seguintes. Novo... Sigo. Grazas. Puede continuar, señor Varal. Ben, pois para que a veciñanza que nos ve a través do streaming ou a que está hoxe presente aquí coñezan o modelo de éxito ese que practicou o Partido Popular durante máis de 40 anos no Concello de Ribeira, fíxense nas seguintes xestións. Novo Auditorio de Ribeira, 3,5 millóns de euros de sobrecusto. Casa da Xuventude, 250.000 euros por riba do orzamentado. Mercado Municipal, 800.000 euros a maiores. Pabillón de Palmeira, 700.000 euros máis caro do que se prevía. Depuradora, 1 millón de euros en desviación. E podría seguir así un largo e tendido con obras e obras que sempre encareceron cos seus prezos. Hasta 6 millóns de euros. 6 millóns de euros en sobrecustos. Evidentemente xa non vou falar da súa estrela. A magnífica xestión que fixeron á fronte da gasolineira, concedendo unha licenza ilegal que nos pode valer a todos os ribeirenses 2 millóns de euros. 2 millóns de euros. Eu pregúntolle, señora Sampedro, quen vai pagar esa responsabilidade patrimonial se lle cae ao Concello de Ribeira? O señor que está sentado na quinta fila?
o señor Ruiz Rivas ou todos os ribeirenses? Porque o que hoxe estamos aquí falando, eu xa llo digo, o BNG vai se esforzar por que paguen esa sanción os responsables, os membros do Partido Popular que asinaron no seu día esa licenza. Pero, en fin, vou rematando. O que pretenden con esta moción de censura é o poder polo poder. É así, está claro, non presentaron un só obxectivo, unha razón obxectiva para esta moción de censura. O que queren é asaltar o poder impedido polas urnas. A xente díxolles que non quería volver a ver o Partido Popular no goberno. E ninguén... Hoxe o que se debate é ese modelo dun concello que vaya para atrás, como vostedes estaban defendendo, ou un modelo que a xente xa coñece, un modelo dun concello aberto, participativo e transparente, cun goberno que estea sempre ao lado dos seus veciños e das veciñas. E hoxe pode que gañen unha votación, pero van perder a ollos da historia, porque a xente é bastante máis lista que calquera ansia de poder que poidan ter vostedes. E hoxe gañarán esa votación. Hoxe gañarán esa votación porque teñen as mans suficientes que levantar, pero que non van poder gañar, nin van poder con todo un pobo que xa se decidiu a avanzar con dignidade e coa cabeza ben alta. Por favor, un poco de silencio. Muchas gracias, señor Barral. Tiene la palabra la concelleira non adscrita, Tania Redondo Fernández. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, quero expresar o meu máis sincero agradecemento tanto aos traballadores deste Concello como ao equipo de goberno co que compartiu os últimos 26 meses de traballo. Foron meses intensos. De aprendizaxe, de compromiso e tamén de ilusión por mellorar Ribeira. Gracias polo esforzo, pola colaboración e polo respeto con que maior ou menor de medida todas e todas contribuímos a este ben. Este proxecto que iniciamos no ano 2023 naceu dun compromiso claro: impulsar a Ribeira cara a un cambio positivo. Un cambio que puxase por diante os intereses da cidadanía por enriba de calquer interese partidista. Hoxe, 13 de outubro, ese espírito de cambio volves a dar neste pleno, pero de outro sentido diferente. Só desexo que as persoas que se incorporan agora o fagan coa mesma vontade que moitas e moitas tivemos dende o comezo, a vontade de servir, axudar e traballar para a Ribeira, e non para unhas siglas políticas. O meu compromiso vai seguir sendo o mesmo, que é defender os intereses das veciños e das veciñas de Ribeira, actuar con responsabilidade e estar ao lado da cidadanía, cada vez que sexa necesario, ben sexa para exixir o alcantarillado nunha zona ou ben sexa para pedir un médico ou mestre, cousas básicas do día a día. Mentras continue aquí,
teredes todos os veciños e as veciñas unha voz construtiva e crítica cando faga falta, sempre leal e honesta cos nos veciños e veciñas, porque o deber dun político é sempre ser honesto co veciño. Porque o noso deber, por enriba de todo, é escoitar, entender e representar a xente. Gracias de novo a todas e a todas polo camiño compartido. Só espero que sigamos traballando con respeto e co corazón posto en Ribeira. E por último, agradecer os centos de mensaxes e chamadas e muestras de cariño que recibín por parte da veciñanza durante as últimas semanas. Muchas gracias, señor Redondo. Tiene la palabra el concejero no adscrito, don Juan Luis Furones Ramos. Muchas gracias, señor Doval. Bos días, veciños, veciñas, concelleiros, ancestros tales como Audas, Minuro de Italco, Espión, e xeracións posteriores que virán este pleno. Espero que ya teñan grabada. No ano 2023, o 28 de maio, en contra do que a lei electoral coas súas desviacións poda suponer, máis do 50% da poboación de Ribeira elixiu outra opción distinta na súa papeleta que depositou na urna que non foi a do Partido Popular. Nun exercicio que creo que é de entendimento, as tres formacións que obtivemos daquela concelleiros puxímonos de acordo para formar un goberno nun acordo que se fixo público e que todo o mundo ten a disposición e que o temos aquí. Baixo unhas cuantas premisas. As primeiras eran cambios na organización da cidade, non apoiar cortixos nin pleitesías, non vender os dereitos como se foran favores. E, sobre todo, manter a lealtade nas nosas palabras. Durante estes meses, eu teño que dicir que eu sufrí na lealtad por parte da maior parte dos integrantes deste pacto. Se avanzou na innovación, non se tomaron represalias, se fixo en colaboraciones, se apoiou os profesionales e os técnicos deste concello, incluso hasta físicamente, como quedou demostrado o día de apagón. Desenvolvéronse iniciativas que están tomar forma, como é a reforma da Plaza do Centenario, a concepción de Ribeira como unha cidade, non como un arranxo dunha esquina, a innovación, a integración dos barrios que ven sendo marxinados, que quedan máis alá de Romero Ortiz, que parece onde acaba a cidade. Se revitalizaron estruturas olvidadas, tal como a que eu tiven o placer de formar parte, de dirixir a UCA, que estaba esquecida, limitábase un emprego de uns cuantos chavales que foran a arranxar unhas tabas. Hubo colaboración e hubo cesiones por parte de casi todos os membros en virtud de la estabilidade do goberno, tal como se asinaba no pacto de formación del. E non quero, daquela debemos non olvidar que a Lei de Normalización Lingüística di que Ribeira escríbese con B. Temos un alcalde que foi accesible a todos os cidadáns, que sempre buscou solucións para problemas que se lle plantexaron.
Temos uns concelleiros do BNG cos cales estiveran dispostos a superar os seus límites ideolóxicos con tal de que as cousas saliran adiante. Temos un concelleiro do Partido Socialista Obrero Español que innovou multitud de proxectos, que fixo unha rehabilitación do turismo, que mellorou a tecnoloxía, e que se superou o presupuesto, el será o encargado despois de dicir a cantidade de catamaráns, festivos e petardos nas iglesias que se tiraron por conta de xestións particulares de outros membros que sí que forman parte das asañantes da moción de censura. Debemos recordar que tratándose de dous partidos eminentemente antimilitaristas, a Brillat sí que desfilou en Palmeira. Se celebrou o Día da Hispanidade. Non se interfiriron noutras cousas, pero tivemos hai non moito, xa despois de asinado aquel pacto da infamia que se nos amosaba o Día das Festivos Locales, tivemos o pleno dos festivos locales e eu considero que isto foi un éxito a unha proba. Foi unha proba de lealtade. Propúsose unha festividade que nunca na vida se había celebrado. Unha festividade que va a permitir no inicio da quincena grande das visitas turísticas a Ribeira que os desplazados teñan que ir a comprar os comercios veciños. Eso sí que é progreso. E vamos impedir que a xente de Ribeira disfrute da festa súa propia, que é aos dos integrantes deste pobo. Falaban os señores do Partido Popular daquela na oposición das dedicacións exclusivas. Supoño que non terán moito que decir, porto que as dedicacións exclusivas, pois xa saben quen as cumpriu e quen non as cumpriu. Lo levan aí entre ustedes. E falaban outros señores dun sexto concelleiro. Eu, si unha labor desempeñou o secretario do alcalde neste momento, foi a labor de adicarse a atención aos cidadáns, de intentar molestar os concelleiros só para os temas que el non podía resolver e non interviu xamais nas decisións que tomaran os concelleiros pola súa conta. Errouse no seu momento co nomeamento do responsable de prensa, emendouse. Non ha habido, por outra parte, eu cando entereime hai apenas 2 semanas da presentación desta moción, eu tive que manifestar inicialmente as miñas dúbidas porque despois de apoiar o documento que enseñaba antes, que decía que don Vicente Mariño sostía que cualquier apoio a Ruiz ou seu equipo sería unha traición no seu discurso aos seus votantes, non vin unha evolución ni do discurso, ni da lista, como para ser susceptible do meu apoio. Falaban ustedes na súa moción dos votos. Sí, evidentemente, eu creo, probablemente a maioría dos votantes do Partido Popular, pois a maior parte repetirían. Eu pregúntame se a maior parte dos votantes do PBI repetirían o seu voto neste momento. Falaban da política de xestión por contra da confrontación. As confrontacións sempre viñeron organizadas desde instancias superiores. As festas remítome. Falaban da veciñanza, faltaban de non agachar la cabeza, bueno, non se lles viu durante estas últimas 2 semanas, Falaban de plans programáticos. Eu creo lembrar que dentro de os programas que tanto se va a falar últimamente, hoxe, nos próximos días, unha das cousas que repitiuse na campaña electoral, aparte desa que xamos anteriormente, foi aquella famosa fase de o malecón ten que ter 2 carrils porque senón a ambulancia non vai chegar os churros. Esa decisión, o señor que a dixo, formaba parte da Xunta de Goberno, formaba parte, era teñente de alcalde, no seu momento,
que eu sepa, a Avenida do Malecón reformouse e sigue sin ter 2 carrils. Falaban da política dos servizos públicos. Bueno, os servizos públicos, pois si os traballadores do Servizo Municipal de Augas antes, hai 30 años, tiñan 75 traballadores, ahora son menos de 50. Bueno, pois aí vemos. Falamos da igualdade de oportunidades. Pois aos hechos debo remitirme, porque nos últimos 36 anos, antes de que entrara este goberno a formar parte da estructura gubernamental de Ribeira, pois xa sabemos como se decidían os postos. Falan de parálisis. Falan de parálisis cando este goberno estuvo negociando ata o último momento que non que se petase a moción de censura na que xa sabemos que todo o pescado está vendido. Hasta o último momento estivemos a desenvolver a nosa labor e intentar facer xestións, como outro día manifestouse na compra da factoría de Cerqueira, para integrarla dentro do centro urbano. Queren falar de gastos superfluos. Gastos da Concellería de Festexos, os catamaranes aos que referíamos antes, pero tamén podemos preguntar polo gasto da comida do maior. Eso que yo digan. Podemos falar das festas patronais, podemos falar de interferencias noutras delegacións, podemos falar de moitas cousas. Aquí eu mencionei 4 nombres anteriormente, evidentemente Cepión, de todo o mundo sabido que era o prefecto no 139 a.C., cando Viriato foi asesinado por Audax, por Mecino e por Ditalco, as cales despois decapitou baixo o grito de que Roma é traidorimus non premiat. Quédame poucas cosas por dicir. A miña postura é: eu non vivo da política. Eu estou aquí porque eu considero, metime na política non hai tanto tempo, porque falar mal en un bar é moi fácil, pero estar aquí comprometido cas cousas que se fan, sabendo que nunca vai ser a gusto de todos, pero sí en favor da maioría, é o meu deber. E penso seguirlo desenvolvendo. E quero finalizar, que non quero estender, porque senón este pleno vai durar moito máis do que merece. Onte, 12 de outubro, Día da Hispanidade, por certo, conmemorábase xa hai uns anos, vale? Daquela era rector da Universidade de Salamanca, don Miguel de Unamuno. E o día 12 de outubro entrou ao grito de "Mueran os intelectuales e viva a morte" o general Millán Astray. Al cual don Miguel tivo a ben contestarle que vos estades a profanar o templo de intelecto e profanáis un recinto que é sagrado. Venceredes pola forza bruta, da cal vais sobrados, pero non convenceredes, porque para convencer fan falta razón, dereito, e permítome engadir que non o dixo el, dignidade. Gracias a todos. Muchas gracias, señor Furones. Tiene la palabra el concelleiro voceiro del Grupo Municipal PSOE de Ribeira, don Francisco Suárez Puerta Colomer. Moitas gracias, señor Doval. Decía Simón Bolívar que a lealtad é admirada incluso polos enemigos. Incluso polos enemigos. A min érame moi fácil, dende o minuto cero, darlles o meu voto. Nunca llo din e nunca llo darei. E máis, antes vin saludar ao señor Ruiz, que está sentado na bancada,
Eu pregúntome unha cousa, que cambiou desde que el se presentou como candidato ata agora? Porque el está sentado aí e a señora San Pedro vai a ser alcaldesa. Cal é a diferencia? Non sabemos a diferencia. Si é verdade o que se decía de que se daban cartos ou se facían todo tipo de prebendas, que fixaron? Suberon a aposta? Porque fai 2 anos só intentaban conseguir a 1, agora conseguiron a 3, por lo tanto imagino que o precio será moi alto. E isto esta duda a ten propios e estranos. Estou seguro que hai membros do Partido Popular que se preguntan que é o que lle deron ao PBI para que ahora se levanten da mesa e se vayan. Se fala do control de gastos en festexo na súa moción. O exceso de gasto supón un 0,3 sobre o presupuesto de 32 millóns. Un 0,3 non me parece motivo ningún para alegar, cando ademais, como ben dixo o concelleiro Furones, parte del se iba en ter que pagar bombas en santos, ter que pagar gaitas para celebracións religiosas das que é coñecido por todo o mundo que eu non son partícipe. Paréceme correcto e como vostede ben decía, como gobernamos para todo o mundo, hai que facelo. Pero desde logo non era a miña intención. Por lo tanto, tamén poderíamos falar da Comunidade de Mallorca, que sacouse un prego para 800 personas e foron 1000. Imagino que esas 200 personas que estaban por riba do priego deberon comer de balde, ou senón, hubo un exceso. Se fala do sexto concelleiro e tamén se fala da primeira xefra de prensa que hubo aquí por parte deste goberno. Ben, non vou esconder a realidade e o certo é que persoalmente eu, xunto ao señor Mariño e algún outro membro do PBI, dixémoslle ao alcalde que non estábamos de acordo ca forma de traballar desa muller e o alcalde, que tampouco dialogante, o que fixo foi cesala. Por lo tanto, decir que non é dialogante ou que non había capacidade de pacto é faltar á verdade. O sexto concelleiro, bueno, o secretario de alcalde non ten capacidade para firmar ningunha folla de encargo nin de facer nada. O único que pode facer é a xestión o estilo Partido Popular da que herdaba o señor Mariño, que é chamar por teléfono e intentar arreglar as cousas pola vía rápida. É imposible, ou se o seu secretario ou secretaria futura toma algún tipo de decisión, vais a ver que isto non é viable. Falan tamén de cambio. Eu descoñezo cal é o cambio porque descoñezo cal é o acordo. Isto é un acordo de goberno que firmamos, isto é un original. Ten a firma manuscrita de Vicente Mariño. Pode velo a todo o mundo, igual que se enseñou no seu momento. El firmou libre e voluntariamente. Libre e voluntariamente. Ninguén se acercou a él e lle dixo: pensa no negocio dos teus pais cando teñes que ir a firmar. Pero que se non vale a firma tampouco vale a palabra, porque Mariño tamén sostenía que estar con vos, con vostedes, era traicionar os seus votantes. Xa non lle importa. Ahora se fala dun cambio e eu teño dudas. O sea, as mesas de contratacións que vostedes criticaban porque non estábamos políticos dentro delas, acordaron no seu acordo, vamos a definir como fantasma porque ninguén sabe cal é, se iban a formar parte dela ou non. Imagino que tanto se queixaban das dedicacións exclusivas, non nos levaremos unha sorpresa con que concelleiros que non tiñan dedicación exclusiva neste goberno, agora de repente a pasarán a ter.
porque, bueno, hai unha diferencia moi grande entre firmar un acordo libremente ou firmar un acordo polo que eu saque un beneficio. Nós acordamos as cantidades dos soldos de cada un dos concelleiros unha vez estábamos elexidos. Non condicionou o meu voto. Ahora hai xente que igual ten o seu voto condicionado. Se fala de frenar Ribeira cando a potestad para que haya médicos no edificio de aí enfrente non é parte desta alcaldía nin é capacidade de ningún veciño de Ribeira. Profesores tamén cando formaban parte da oposición decían que non podían vir ás manifestacións porque estaban traballando. Imagino que os xoves que ven que vostede xa será alcaldesa e non ten que outra cousa o millor que facer, pode baixar, que é baixar unha escalera, ainda que vostede teña moitísimo traballo, pode baixar 15 minutos e estar cos veciños solicitando médicos para Ribeira. Xa non vamos a falar de, bueno, a estrategia que se fixo ca residencia, que estaba a falta dun papel e de repente aquelo é inundable porque ninguén se explica e de repente retiraron 12 millóns de euros a todos os veciños de Ribeira. Eu vexo moita xente dar palmas aquí á nova alcaldesa, ou a futura nova alcaldesa, que probablemente dentro de pouco necesitaría esa residencia, deben estar de acordos con esa retirada. O señor Mariño tiña como punta de lanza en Aguiño a Rúa Castelao. Imagino que dentro dese pacto ahora volverá a ser de doble sentido. Ou eso xa non lle preocupa? Igual que o Malecón tamén, como ben dixo o señor Furones, hasta fai nada era innegociable. De feito, por parte deste goberno que non falaba nin chegaba a ningún tipo de acordo, o único que se lle dixo que había que estudialo, pois viñera de fondos europeos esa modificación que vostedes conseguiran, porque falando de fondos europeos acabanse de conseguir 6,5 millóns de euros. Nunca tal cantidad se veu aquí en Ribeira. E vostedes se abstiveron. Como se abstiveron, eu teño unha dúda. Como tampouco coñezo o seu novo plan de ruta, pregunto yo aquí abertamente, vai aceptar esa axuda ou vai na rechazar? Igual que tamén esta semana veu por parte do POS 400.000 e pico euros que tamén terán que decir en que van a empregar, pero por parte da Xunta de Galicia, por parte das administracións que vostedes gobernan a Ribeira, ahora mismo o único que tiñamos era un secuestro, e non ten máis nome. Igual que ten a TVG, que hoxe está aquí, pero onte non sacou a ninguén. Porque aquí en Ribeira nunca hubo unha cadea humana. Non se vai a enterar a xente de como está a sociedade, de verdade. E respecto á súa proposición como alcaldesa, ben, vai ser vostede a primeira muller que vai dirixir este concello, 1 ano e 8 meses. Están en conta de atrás, porque toda a xente non quere que vostedes sigan aquí. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Suárez Parte. Tiene la palabra el consejero vocero del Grupo Municipal PBBI, don Vicente Mariño de Bricio.
Señor presidente de mesa, señores concejales, asistentes a este pleno y a todos los presentes que nos escuchan por diferentes medios. Un momentito, por favor. No se van a admitir ningún tipo de manifestaciones de ese tipo. Tómenlo en cuenta, porque si no tendremos que tomar algún tipo de actuación que tampoco les va a gustar. Así que, por favor, manténganse en silencio. Antes de nada, también le doy las gracias por la intervención a mi compañero de la izquierda, nunca mejor dicho, el que no quería dedicaciones exclusivas, pero para 900 votos y 36.000 euros al año brutos no está nada mal, yo creo que la quería, pero bueno. Señores, estamos aquí para debatir la moción de censura presentada por el Partido Barbanza Independiente y el Partido Popular para censurar, no olviden, la acción de gobierno ejercitada por el señor Pérez Barral. La acción de gobierno. Este gobierno municipal, que empezó en julio del 2023 y que acaba hoy mismo, no por traición del Partido Barbanza Independiente, como nos ha culpado en los últimos días, sino que llega a su fin por incumplimiento reiterado del gobierno por parte del bloque nacionalista gallego. Porque le recuerdo que este era un tripartito, señor Pérez Barral, no una mayoría absoluta del bloque nacionalista gallego. No era un gobierno nacionalista como han actuado todo este tiempo. Como nos hacían creer, Ribeira no es nacionalista. Ribeira no tenía un gobierno nacionalista aquí. Las matemáticas eran claras. 5 concejales del Partido Barbanza Independiente, 5 concejales del BNG, bueno, y un concejal del Partido Socialista. Eso significa un gobierno de coalición, señores. Les recuerdo, por tanto, que si el BNG accedió a la alcaldía de Ribeira fue gracias al apoyo del Partido Barbanza Independiente. Señores del BNG, unas palabras que se repetían mucho en este pacto que firmamos en su día y que mi compañero de la izquierda mostraba eran consenso, diálogo y transparencia. Precisamente lo que ha faltado estos 2 años y se ha intensificado en los últimos meses. Señor Pérez Barral, ustedes han actuado de manera unilateral y recuerdan que se gobierna para el conjunto de la ciudadanía de Ribeira y que por lo tanto se deben tener en cuenta todas las ideologías y todas las sensibilidades. Fueron ustedes del BNG los que han desestabilizado el gobierno municipal. Sí, sí. Resulta bochornoso que se nos acuse de motivaciones partidistas y particulares, cuando en realidad son ustedes los que nos han actuado, son ustedes los del BNG desde los que han faltado a la verdad desde el minuto 1. Y repito, para que se oiga claro, es el BNG quien pone fin a este gobierno por incumplimiento del acuerdo. Vamos con las causas. Bien, vamos con las causas del incumplimiento. Primer incumplimiento que hacen los señores del BNG. La distribución de fuerzas, como se estaba diciendo aquí. La primera jefa de prensa
en este gobierno municipal era militante confesa del BNG en otro ayuntamiento de Galicia, y el secretario de alcaldía ocupaba el 6º puesto en la lista del BNG de Ribeira en las pasadas elecciones municipales, señores. De hecho, esta secretaría de alcaldía ejercía como una 6ª concejalía, que se decía aquí, del BNG, pretendiendo tejer una red clientelar en muchas ocasiones y sustituyendo a concejales. Ambos fueron... Por favor, un poco de silencio. A ver si tenemos un poco de respeto a la gente que está aquí y a la gente que nos está viendo, por favor. Un poco de respeto. Mire, cada uno puede defender sus ideologías, pero lo mejor es tener y discutir y hablar con la gente que piensa distinto a ti y respetarla. Eso es lo que hay que hacer. Así que un poquito de respeto, por favor. Muchas gracias, señor presidente, por recordar lo que es la democracia. Ambos, el secretario y la jefa de prensa, fueron designados como personal eventual nombrados por la alcaldía. No se nos consultó nada en su momento. Hola, por favor, imos a calmarnos, vale? Imos a calmarnos, a escoitar as declaracións do señor Mariño, que tamén está no seu dereito, vale? Continuamos, sí? Bueno, por favor. pues... Está ben? Muchas gracias, señor Alberte. Venga, continúe. Se nos puso en conocimiento estos nombramientos una vez tomadas las decisiones. Por lo tanto, señor Pedro Barral, ¿quién incumple el pacto? Caladillos, hombre, xa está ben. Un pouco de respeto. En el pacto también se hablaba de impulsar el trabajo conjunto con los sectores productivos y estratégicos de Ribeira. Pues bien, segundo incumplimiento. Ha habido una total falta de implicación. Vamos a ir desgranando concejalía por concejalía. Desde la Concejalía de Promoción Económica, que dirige la señora Betanzos, del BNG, con la Asociación, por ejemplo, de Empresarios, para sacar adelante proyectos clave en este municipio. Ni siquiera se han apoyado sus campañas de dinamización, ni siquiera se ha asistido a sus actos. Y mencionemos también a la Confraría de Pescadores Carreiraguiños, señores. En el 2024 conmemoró sus 100 años de historia. ¿Saben qué? El BNG se negó a colaborar económicamente con la celebración del centenario. ¿Saben qué? El BNG se negó a colaborar económicamente con la cofradía y se negó a hacer viable el acto. Puro sectarismo del BNG. Finalmente el apoyo económico, señores, el apoyo económico a la Cofradía de Pescadores Carreiraguiños tuvo que salir de la Concejalía de Mercados, que yo mismo dirigía hasta que el señor alcalde me cesó. Eso sí, el BNG estaba totalmente dispuesto a conceder nuevamente una subvención de 18.000 euros al Festival Mares do Fin do Mundo, sin que tuviese una repercusión palpable en nuestro municipio, y a pesar de ser conocedores de la situación anómala que se explicó en su momento en el Pleno. Otro incumplimiento más. Falta de cumplimiento en los límites presupuestarios, con una carencia de control de gasto en determinadas áreas como festejos y cultura. Tuvimos que incrementar la partida y aún así continuamos con facturas y con compromisos pendientes, señores. Más de 3 veces solicitamos una reunión con los delegados de Cultura dirigida por el BNG y festejos por parte del Partido Socialista, con nuestra compañera y concejala de Economía y Facenda, la señora Pouso, para acordar directrices a seguir. Acabouse.
Señores del BNG, eso es diálogo, eso es transparencia, ninguna. Son ustedes opacos. Otra razón más para la moción de censura. El propio alcalde, hasta ahora, me recordó durante el verano que hablase con la portavoz del Partido Popular para desatascar la prohibición de colocar las atracciones de feria en las fiestas de Ribeira. Después salió en prensa achacando un bloqueo político en vez de trabajar mano a mano, conjuntamente, para salvar las fiestas. Pero claro, señores, se vendía mejor en la opinión pública el discurso de que Ribeira se quedaba sin los festejos de verano, culpando a Portos de Galicia, en vez de buscar otras alternativas para que fuese viable la colocación de las atracciones. Esto es una prueba más de la actitud del BNG. Esto es una muestra de lo que han querido buscar. Buscaron una confrontación directa con la Xunta de Galicia, puro sectarismo rancio del BNG. Es decir, el BNG optaba por actuar en detrimento de los intereses de los vecinos de Ribeira para sacar un rédito político a nivel local y a nivel autonómico. Pero se nos acusa a nosotros de intereses partidistas tras la moción de censura. En realidad, lo que ustedes preferían era que Ribeira se quedase sin fiestas, con tal de podérselo echar... con tal de echarle la culpa a la Xunta de Galicia. No querían fiestas en Ribeira. Seguimos. Desde la Concejalía de Obras, que ostenta también el BNG, no se han dado pasos para avanzar en proyectos significativos, como el de la Biblioteca Municipal, remodelación de la nave del GAEN, retrasos en obras en parroquias y, por ejemplo, como sucede en el Club de Remo en Aguiño. Pero para que vean las prioridades de la Concejalía de Obras del Gobierno del BNG, tuvieron mucha prisa esa concejalía hace unos días para cambiar y sustituir los corazones de la toponimia de Ribeira por las Bs. Para eso tiñan tempo. Una manera... Por favor, señores, dejen que termine la locución de nuestro compañero, que este señor está ahí porque ha recibido muchos votos, muchos más que los que estamos en otros sitios. Así que, por favor, un poco de silencio. Bueno, pues para eso ha tenido tiempo la Concejalía de Obras. Una manera de proceder que denota revanchismo y que compromete al concello, señores. ¿Y por qué digo esto? Porque las figuras con el nombre de nuestro ayuntamiento son una marca creada al amparo de la EUSI, con el fin de dotar al concello de Ribeira de una imagen corporativa. Sí, sí. Una vez implantada, existe la obligación de permanecer... Por favor, ese es el respeto que tienen ustedes al concello de Ribeira. Ese es el respeto que tienen aquí a los representantes que estamos aquí. Es el respeto. Es lo que le enseñan a ustedes. Esa es la democracia. Por favor, un poco de respeto y dejen terminar al ponente, por favor. Muchas gracias, señor presidente, por mantener la democracia aquí. Dicho esto, el reciente cambio se está poniendo en peligro, por puro capricho, las arcas del concello.
Relacionado con el punto anterior, obviamente estas letras, señores, no aparecieron de la nada por arte de Bobilis Bobilis. Este partido, el Partido Barbanza Independiente, tuvo constancia de la existencia de esas letras, una vez depositadas en el almacén. Y en más de una ocasión, hay que decirlo aquí, se han utilizado como chantaje que le querían hacer al Partido Barbanza Independiente. Sí. Por parte del BNG para que nosotros cediésemos en otros asuntos, que por supuesto no ha ocurrido. Por decir, hasta ni saben calcular, si me dejan, señor presidente, por decir una cosa más, también hasta no han sabido el señor alcalde calcular el coste del cambio de letras, porque supuestamente costaba 100 y pico euros y supongo que se habrá saltado hormigón, hierros, material, tiempo, horas y maquinaria. A mayores. Señores, se han llevado, como se decía antes aquí, puntos en el orden del día de los plenos, sin tener un consenso previo dentro de un equipo de gobierno, como sucedió con algo tan importante como eran las subvenciones nominativas en el pleno ordinario del mes de julio. Punto en el que votamos en contra para recoger ayudas, que no estábamos de acuerdo con el tema mencionado de Mares do Fin do Mundo. Esa misma noche, los señores del BNG, haciendo gala de ese compañerismo, ya estaban acusándonos de ir contra las asociaciones de ámbito local en sus redes sociales, que las manejan muy bien, y al día siguiente a través de los medios de comunicación. En este caso faltó un poco la calle, que también la manejan muy bien. Son sabedores de que si se consensuase este punto, el contenido, no nos habríamos opuesto. Esther, si non eres capaz de estar calada, por favor, que se loca. Por favor, hombre. No hay manera de que se puedan llevar las cosas como debe ser. Con un poco de educación y un poco de sentido común. Esto nos llevó a formular un nuevo documento consensuado con el Partido Popular y solicitar un pleno extraordinario para que esa gente cobrase las subvenciones. Siempre hemos dicho que éramos el gobierno de las parroquias, y así fue así. Fue por la constancia y fuerte apuesta del Partido Barbanza Independiente en esta materia. En muchas ocasiones nos hemos tenido que mantener firmes para que se llevasen actuaciones al rural dentro del plan de obras y servicios. Y seguimos con las concejalías. Desde la Concejalía de Educación, también del BNG, que dirige también el BNG, se han pretendido adoctrinar a los niños con acciones Bueno, eso es la democracia del BNG. Desde la Concejalía de Educación se ha pretendido adoctrinar a los niños con acciones cuyos conceptos eran de dificultosa comprensión para sus edades. Queda avalado con escritos de padres en el registro del Concello. El BNG pretendía oponerse a la propuesta también, hay que decirlo, a la propuesta de varios constructores de Ribeira para dotar de cuerpo a esqueletos de ladrillos ya olvidados, señores. Pretendían negarse a que se terminasen edificaciones paralizadas durante años, lo que posibilitaría tener más vivienda en nuestro ayuntamiento y acabar con parte del feísmo por tener esas estructuras sin vida útil. Es sectarismo del BNG, una vez más. Señor Pérez Barral, ¿recuerda usted también el 29 de agosto? Lo recuerda. Ese día convocaron una reunión con representantes del tejido asociativo de Aguiño para estudiar modificaciones en el conservatorio. Reunión, para que vean ustedes qué manera de trabajar el BNG. Reunión en la que este partido se enteró por una concejala de la oposición. Una vez consultado el alcalde sobre esta cuestión, su respuesta fue que esa reunión surgió sobre la marcha. Mentira, mentira, porque esa reunión estaba convocada desde hace días y no se convocó al Partido Barbanza Independiente. ¿Cómo se tilda esto? Deslealtad por parte del BNG, oscurantismo por parte del BNG. Y eso lo hacen muy bien ustedes. Señor Pérez Barral, esto es gobernar en coalición. Yo creo que nadie lo cree. Y si nos situamos también en el 30 de julio, que muchos de los que están aquí podrán acordarse, durante el pregón de las fiestas de Ribeira,
que se hizo desde el balcón consistorial, el señor Pérez Barral pretendía, haciendo uso de su poder, que no subieran ningún portavoz, ningún edil de los que estaban en la plaza. Era simplemente por hacerse ver y presumir de una casa consistorial que él no gestionó para nada y hacerla como propia. Y vamos también al estudio alternativo de la circunvalación. Se ha presentado, como saben ustedes, hace un par de semanas. No sabemos desde cuánto tiempo estaba ahí. El señor que tengo a la izquierda ya decía que estaba desde hace tiempo. Lo que sí han tardado es 2 años en traerlo, ese estudio aquí. Presumen también, señores, de la concesión de 6,5 millones de euros de fondos europeos para el proyecto de Bandorrío. Pero no dicen que el diseño es fruto de la modificación de uno que ya ha encargado el anterior mandato. Y que el proyecto que se ha presentado va a requerir de una fuerte cuantía económica por parte del Concello, en más de 4 millones de euros. Ahora han venido las prisas por la compra de la antigua fábrica de Cerqueiras, muchas prisas ahora. Sin la documentación, señores, perceptiva y sin la aprobación de un acuerdo plenario. ¿O desconocía esto? Sea cual sea la respuesta, lo que está claro es que lo que hizo el viernes en Cerqueiras, señor Pérez Barral, fue puro teatro. Un vende humo, señor Pérez Barral. Señor Pérez Barral, usted antes enseñaba un papel en blanco. Yo digo que lo que usted hizo el otro día en Cerqueiras es un auténtico papel en blanco, señor Pérez Barral, puro teatro. Y ahora, señor Pérez Barral, mire usted el diálogo de ustedes. En el 2019, si usted tiene buena memoria, tras las elecciones municipales, el Partido Barbanza Independiente obtuvo 7 concejales, el BNG 2 concejales, en el que invitamos a la formación nacionalista, estos que ahora están pidiendo el voto nuestro, a mantener una reunión para estudiar una alternativa de gobierno, pero que desecharon, porque no querían pactar, señor Pérez Barral, señores del BNG, no querían pactar ustedes en el 2019 con un partido de derechas. No querían pactar con un partido de derechas. ¿Y saben por qué? Porque no estaban en posición de ostentar una alcaldía. Sin embargo, señores del BNG, no se pongan nerviosos, en el 2023... En el 2023, casualidades de la vida, con 5 concejales el Partido Barbanza Independiente, con 5 concejales el Partido Nacionalista del BNG, sí quisieron ustedes establecer puntos de encuentro. Esa misma noche me estaba llamando usted. Ya no éramos tan de derecha, señor Pérez Barral. ¿Y sabe por qué? Porque usted se veía muy cerca del bastón de mando. Esa es la verdadera cara del BNG. El Partido Barbanza Independiente está aquí para trabajar con seriedad y rigor por y para Ribeira, como siempre ha hecho. Estamos para construir. Callamos un poquito, por favor. Muchas gracias. Adelante, señor. Muchas gracias, señor presidente. El Partido Barbanza Independiente está aquí para trabajar con seriedad y rigor por y para Ribeira. Como siempre ha hecho, estamos para construir, no para destruir. Estamos para avanzar y no para instaurar una auténtica parálisis en Ribeira que tenía usted, señor Pérez Barral. Porque sí, Ribeira ten dignidad, como ha hecho suyo el BNG en estos días, con sus eslóganes. Y como tiene dignidad, señor Pérez Barral, no vamos a permitir los agravios a los vecinos y vecinas de Ribeira, ni vamos a consentir, no vamos a consentir que se antepongan los intereses partidistas del BNG sobre el interés general. Es la pérdida, yo sé que se ponen nerviosos algunos, pero es la pérdida del poder
por seguir tejiendo sus redes clientelares, lo que a ustedes les provoca rabia y ansiedad. Tómeselo con calma, señor Pérez Barral y su partido. Ribeira tiene dignidad, sí que tiene dignidad, y como tal merece un nuevo horizonte, con un proyecto de trabajo, y gestión eficiente, transparente, contando con la masa social del municipio, donde los riberenses pasen a ser la prioridad de la acción municipal, con un futuro gobierno sólido. Sí, señor Pérez Barral, Ribeira tiene dignidad. Un futuro ejecutivo con 13 concejales, frente a 11 del tripartito. Volvemos a las matemáticas de antes. ¿Qué significa que este gobierno cuente con más ediles? La respuesta es sencilla, que cuenta con un mayor respaldo social, como se ha demostrado en las urnas. Significa que unidos los dos partidos representamos a un mayor número de vecinos. Por lo tanto, señor Pérez Barral, no se secuestra. A ver, por favor, vamos a estar aquí hasta las 7 de la tarde. Escuchemos aquí a... Puedes seguir. Por lo tanto, señor Pérez Barral, no se secuestra la voluntad de la ciudadanía, como ha intentado que calase usted este mensaje en la opinión pública. Nuestro equipo, también, a raíz de lo que se ha comentado anteriormente, tenía las puertas abiertas para quien decidiese seguir adelante o bien optase por salir. Fue bochornoso, como se nos acusaba falsamente, de coaccionar a compañeros. En el Partido Balanza Independiente, todos tuvieron libertad de elección de si firmaban o no. En una reunión del partido, la noche del 27 de septiembre, el señor Furones, quien ahora integra el grupo de no adscritos, tras optar por favor. Oiga, por favor, la policía municipal se puede acercar hasta aquí y puede contrastar quién está haciendo jaleo y le llama la atención y las pierde por última vez que se marche. No, de ninguna manera. No. Adelante, señor Mariño. El señor Furones, que ahora están no adscritos, expresó delante de todos sus compañeros presentes que tenía que pensar su decisión de apoyar o no la moción de censura, pero que compartía con el resto de nuestros concejales el constante ninguneo por parte del BNG y la toma de decisiones de manera unilateral por parte del BNG. En cambio, sus palabras del señor Furones difieren mucho de lo que salió más tarde en medios de comunicación y redes sociales, presumiendo de que el Ejecutivo, a su juicio, funcionaba estupendamente y teniendo incluso el atrevimiento de dar lecciones de moral. Y por parte de la señora Tania Redondo, usted, señora Redondo, firmó la moción de censura. Si bien ha decidido desmarcarse ahora en nuestro equipo, es usted consciente de que su voto no era decisivo, tan solo era testimonial, pero nos sorprende su presencia también en este pleno, dado que en una de sus últimas declaraciones, señora Redondo, usted dijo con una expresión que no voy a reproducir literalmente aquí por respeto a todos, que usted la política no le importaba. Señores del BNG, ustedes sí son los que coaccionan. Todo lo expuesto reafirma la correcta decisión adoptada de apoyar una renovación del gobierno en Ribeira con la señora San Pedro del Partido Popular como nueva alcaldesa. Hoy Ribeira inicia un nuevo capítulo en su vida política. Un proyecto... Señor Mariño, vaya rematando, por sí, ya favor. estoy acabando. Dos palabras y acabo.
si la democracia brilla, pues acabo ya. Vale. Hoy Ribeira, repito, inicia un nuevo capítulo en su vida política con un proyecto ilusionante. Pues bien, señores, como son las 2 menos cuarto, las 13 y 44 minutos, y bueno, el señor Sánchez eran las 5 de la tarde y aún no había comido, no le importa a España. El señor Sánchez, que no le importa España, ya a las 5 de la tarde y dice que no ha comido, nosotros nos importa Ribeira y seguimos aquí. Y para acabar ya y finalizar, como he dicho, son las 2 menos cuarto de la tarde, acabo esta intervención diciendo claramente que la señora Ana Pontón todavía no ha contactado con el partido Barbanza Independiente para agradecer que el BNG ostentase la alcaldía de Ribeira durante 2 años, 3 meses y 6 días. El señor Pedro Barral tampoco ha dado las gracias por 2 años, 3 meses y 6 días que un partido de derechas lo mantuviera en el cargo. Y nada más, esperando esa llamada de la Ana Pontón para agradecer los servicios prestados y del señor Pérez Barral, muchísimas gracias y ¡viva Ribeira! Muchísimas gracias, señor Mariño. Tiene la palabra concelleiro voceiro del BNG, don Luis Antonio Pérez Barral. Como vedes, veciños e veciñas, constátase o que dicía na miña anterior intervención. Non hai un só motivo para facer esta moción de censura. Ningún só motivo. Folio branco. Falta traballo é o que teñen os membros do PBBI e do Partido Popular que foron incapaces, xa digo, a presentar un só folio con medidas que van a facer. Pero hai que ter motivos. Pero grazas. Agora sí? Ben, pois fíxense. As 3 forzas que integrábamos o goberno de coalición hasta este momento presentámonos ás eleccións municipais. É certo, somos persoas plurais, partidos con ideoloxías diferentes, pero, é algo obvio, non estou dicindo nada que non se saiba, pero presentámonos cun nexo común, que no ano 2023 todas as forzas, en todos os seus mítings, o dicía vostede, señor Mariño, que non ia facer que volver ao goberno do Partido Popular. E voume remitir outra vez ás súas palabras. Mariño sostiene que cualquier apoyo a Ruiz y su equipo, que está ahí sentado, sería unha traición a nuestro discurso y votantes. Non o digo eu, dío o señor Mariño no ano 2023. Pero o que se está criticando aquí non é a moción de censura. Eu son o primeiro que di que a moción de censura é un mecanismo legal, sí. Que se pode facer, por suposto. Pero o que estamos criticando é que se rompa, en primeiro lugar, un compromiso electoral que vostedes teñen co seu propio electorado e cos veciños de Ribeira, e tamén que se incumpra a palabra dada e, sobre todo, o acordo asinado co noso goberno. Iso é o que se está criticando, señor Mariño. Iso é o que se está criticando.
Pero... Porque o peor que pode ter un político, señor Mariño, o peor que pode ter un político é non ter palabra. Non ter palabra, señor Mariño. E miren, xa me vou dirixir ás persoas que hoxe están vendo este pleno, porque xa está claro que vostedes só saben escribir nun papel calquera palabra baleira, oca de contido. Pero miren, vostedes falan de parálise. Poñan datos en riba da mesa, señores concelleiros e concelleiras do Partido Popular. Eu voulles dar datos. O Concello de Ribeira, un dos 5 concellos máis investidor de toda a provincia, que máis obras públicas está sacando adiante. Esos son datos. Iso é xestión, señora San Pedro. Iso é xestión. Pero máis alá deses datos, xa non me vou a referir aos argumentos do PBBI, porque, de verdade, é mellor rir, porque só basta para iso, só para rir. Ben, só me vou a remitir a unha cousa, porque si foi comentada en diversas ocasións, tanto que nos lo estaban botando en cara as concellerías do BNG, a concellería do PSOE. Eu creo que a señora Pouso, está aquí sentada, tiña unha dedicación exclusiva de 42.000 euros e tiña o deber de traballar para facer un orzamento axustado e tiña o aval da señora Pouso. O que están criticando hoxe en día tiña o aval da señora Pouso. Claro que se poden desdicir, pero non digan mentiras, Pero fíxense, e falan vostedes tamén no propio documento da moción de censura de que non estamos tratando ben aos veciños. Miren, eu, dende o primeiro día que asumín a alta responsabilidade de ser alcalde de Ribeira, vostedes saben o ben, o meu despacho tivo as portas abertas para calquera veciño, independentemente de quen votaran. Señor Mariño. Eu creo, e digo co convencemento de que este goberno foi un exemplo de diálogo, de chegar a acordos, de saber ceder, señor Mariño, de saber ceder. Claro que fomos un exemplo, porque antepuxemos por riba de todo a veciñanza, a esa veciñanza que nos escolleu para que traballáramos por eles e por elas. Estivemos sempre a carón da xente. E non é algo que diga aquí eu hoxe, demostrámolo. Estivemos a carón da xente e demostrámolo. Ou non estivemos nas loitas da sanidade para defender unha sanidade pública. Estivemos en todas as loitas da sanidade ou da educación. Porque gobernar, señora San Pedro, permítame que lle diga, gobernar non é só estar sentada nun despacho, non. É escoitar o que din os veciños e veciñas, é dialogar, é acordar. Pero, mentres estábamos ali, nas rúas, porque non só traballábamos no despacho, tamén é necesario pisar rúas se é necesario. Claro que é necesario. Pois mentres estábamos ali, pelexando para que os centros de saúde de Aguiño, de Carreira, de Palmeira ou de Ribeira tivesen médicos, onde estaba o Partido Popular? Onde estaba? Sí, señor Vidal. Sabe que onde estaban vostedes, señora San Pedro? Vostedes non aparecían nunca. E sabe por qué? Porque, claro, é moi difícil morder a man de quen lle dá de comer, de quen está cobrando un soldo público. É moi difícil. Pero mire, máis alá do trato dispensado ás persoas, que o pode dicir a veciñanza con esa xeira de parroquias que fixemos para escoitar as súas demandas. Comentaba o señor Mariño, facíamos tamén reunións coas entidades, as cales estaban convidados, evidentemente, e non impoñíamos ningún tipo de proxecto como facían vostedes. Ben, pero máis alá dese trato, mentres vostedes estaban, xa se ve, durante os últimos meses, metendo os paus nas rodas, quedando de maneira clandestina para chegar a bo entendemento que propiciase esta moción de censura, este goberno estaba traballando polo ben xeral, non para ningún interés partidista ou particular. Estábamos traballando para a xente, e como a xente é a nosa prioridade,
estivemos desenvolvendo un novo modelo de cidade. E estáse vendo xa en rúas como Mendiño, Tero Pedrallo ou, por exemplo, Centenario. Claro que se está vendo. Unha Ribeira máis pensada para as persoas, accesible ou máis verde. Claro que sí. Ou, por exemplo, nesa reurbanización que temos que facer de barrios esquecidos históricamente polo Partido Popular, como é o Monumento. Deixamos aprobados 270.000 euros, señora San Pedro, para que reformen esa rúa. Eu espero que cumpran cos veciños. Pero tamén estábamos cumprindo con aquilo que se dicía de atender ás parroquias. Sei que non éramos perfectos. Ningún goberno vai ser perfecto. Son o primeiro que o di, sí. Este goberno non era perfecto. Pero estábamos cambiando as prioridades políticas do noso concello. Estábamos deixando de lado esas grandes obras que disparaban o seu prezo. Antes enumereille 6 millóns de euros de sobrecostes dos modelos do Partido Popular. Empezamos a cambiar esas prioridades para destinar os cartos a aquilo que realmente era necesario. En 2 anos e medio eu podo sair coa cabeza moi alta deste goberno e dicindo que metemos 5,5 millóns de euros nas parroquias, en servizos esenciais como saneamento, as pavimentacións ou a auga potable para as vivendas. Pero ademais, mire, vostedes falan da situación do concello. Falemos da situación económica tamén. Porque, señor Mariño, esqueceulle a Concellería de Facenda, que ten aí a súa diestra. Ben, pois mire, a Concellería de Facenda, que antes gobernaba o Partido Popular, evidentemente. Ben, pois ese Partido Popular que cando chegábamos en xullo de 2023 nos deixaba unhas arcas completamente baleiras, tivemos que facer o orzamento en 100 días. Eu naquel momento agradeciño a señora Pouso porque sei que estivo traballando moito tardes e mañás e aquí estivemos para sacar uns orzamentos xustos para adiante. Pois ben, aparte de deixarnos os caixóns baleiros, señora San Pedro, deixáronos un regaliño envelenado. Sabe canto é a cifra dese regaliño envelenado? Máis de 13 millóns de euros en débeda. En débeda que temos que estar apagando. Pero miren, sabe que lle deixa este goberno? Aparte dun cambio nas formas de gobernar, que é moi importante, deixalle a cantidade máis alta de fondos europeos conseguidos nunca en Ribeira, máis de 6 millóns e medio de euros. E iso sí que é responsabilidade. Iso sí que é responsabilidade. Por como ve, hai 2 modelos de facer as cousas. Vese claramente, e a xente terá que escollelos. Pero o proxecto co que conseguimos 6 millóns e medio de euros non contou co seu voto a favor. Entón eu quero lle preguntar, e dígao públicamente, van vostedes renunciar a eses cartos? Sí. E miren, porque con eses cartos imos poder revitalizar outro barrio que históricamente estaba esquecido. Sí? O barrio de Bando Río, o barrio originario da nosa cidade. E o principal motor dese barrio vai converterse en Cerqueira. Porque dicía o señor Mariño que pechamos a compra en un día. Quen teña un pouquiño de sentido común, xa sei que vostede, señor Mariño, non o ten, pero quen teña un pouquiño de sentido común saberá que en 2 días non podes pechar unha compra dunha industria como esa, cunha empresa tan seria como Cerqueira. E ademais, eu pregúntolle, vostede cree que o señor secretario, que é un profesional dos pés á cabeza, ou a empresa, co seu representante, prestaríanse a un simple paripé, señor Mariño? Por favor, teña altura de miras. Sexa adulto, señor Mariño, sexa adulto. Porque xa que lle gusta, porque últimamente vexo que nas noticias comenta moito a miña apariencia. Eu non sei se lle gusto, se bota en falta esa xuventude, esa enerxía que temos a xente nova. Pois eu dígolle que vostede se faga adulto. Porque sabe vostede que temos as persoas que somos adultas? Palabra. Pero máis alá, veciños e veciñas, máis alá dese cambio nas formas, dese novo modelo de cidade, tamén estábamos poñendo en valor algo para volver a ser esa vila orgullosa mariñeira de si mesma
e tamén poñer a cultura nun lugar de preeminencia, para que Ribeira fose unha vila cultural de primeiro nivel, que outras persoas viñesen aquí a visitarnos. Pois ben, ao longo destes 2 últimos anos conseguimos traer cousas tan positivas como, por exemplo, a Real Orquestra Sinfónica de Galicia, o Culturgal, Mares da Fin do Mundo, por suposto, un evento que reuniu a máis de 1000 persoas durante 5 días, ou, por exemplo, fixemos a mostra de teatro máis longa e con máis calidade da historia do Concello. E por citar tamén un proxecto insignia deste goberno, sí, un proxecto insignia, para volver ás nosas orixes, para saber de onde vimos e que teñamos orgullo de ser de onde somos. Pois o Festival Salmoira, que foi ese escaparate da arte urbana, convertendo as fachadas degradadas do noso municipio en lenzos onde os artistas se podían esplayar, ilusionar e, sobre todo, onde saquemos orgullo de o que somos. E a min gustaríame facer un agradecemento especial tamén, porque todo este traballo que fixemos os membros do goberno, e remítome a todos os membros que estivemos no goberno, conseguimos sacar cousas moi positivas adiante. Pero gustaríame tamén facer un agradecemento especial a quen vostedes atacan, señor Mariño. Porque vostede sabe que tanto o secretario do alcalde como o responsable de prensa estaban tamén á súa enteira disposición, facendo todo o traballo que lle pedían, e non estábamos manexando por detrás como facía vostede, señor Mariño. Pero miren, eu non quero facer unha Ribeira de división, eu non quero provocar unha división en Ribeira, porque demostrei ao longo destes 2 anos e medio que fun un alcalde independentemente de a quen se lle votara. Fun un alcalde para todos os veciños e veciñas. E xa o dicían os concelleiros que hoxe non o apoian, señor Mariño ou señora San Pedro, que eu cedín moito polo ben da xente. E iso non creo que vostedes poidan facelo, porque, ademais, este goberno que non era dialogante, según vostedes, foi capaz de chegar a entendementos con absolutamente todo o mundo. Saben con quen nunca fun capaz de chegar a entendementos? Cos membros do Partido Popular que boicoteaban calquera iniciativa que presentábamos. Calquera. Pero fíxense. Eu quero rematar as miñas palabras dirixíndome a toda a veciñanza. Porque non son momentos fáciles. Eu, dende logo, nunca me prestaría a facer unha moción de censura que fose en contra do sentir maioritario dos veciños. Non vai no noso ADN. Repito, nunca faríamos unha moción de censura como vostedes fan por intereses partidistas. Por favor, un poquito de silencio, por favor. Vou rematando. Lo estoy diciendo, caballeros. Un poco de silencio, por favor. Dejen al señor Barral terminar sus palabras. Grazas, señor Doval. Ben, pois eu quero as miñas últimas palabras gustaríame que fosen para os veciños e as veciñas. Porque creo que neste momento que pode haber tensión, despois desánimo, porque volven outras formas, como se lles falaba antes, creo que son momentos nos que temos que manter a esperanza. Non permitades que nos rouben a esperanza, porque as persoas que nunca creron en Ribeira, que a usaron simplemente para os seus intereses, non poden vir agora como salvadores. Porque a historia recente demóstranos que cando o pobo se une, consíguense moitas máis cousas. Estámoslo vendo en Ribeira, a través desas loitas da sanidade, da educación, ou a través de pedir dereitos e non favores no Concello. A través diso. E podemos ter ideas distintas, podemos discrepar, sen dúbida,
Iso é democracia. Pero hai algo que non se pode perder, que é o respeto á vontade mayoritaria da xente e tampouco faltar á palabra. Iso é o que non se pode facer. E señoras e señores do Partido Popular e do Partido Barbanza Independente, eu pediríalles que pisen a rúa, porque estes días non a pisaron. Escoiten o clamor mayoritario da xente. Escoiten o clamor mayoritario da xente. E, sobre todo, que saiban que a dignidade de Ribeira non se vende. Iso non está en venta. E con moción ou sen moción, xa lles dixen antes que seguramente hoxe a vayan gañar porque teñen as mans suficientes que a vayan a votar, pero os proxectos que hoxe emprendemos aquí e que ao longo destes dos últimos anos saíron adiante non se van truncar, porque eu creo que as persoas que lle queremos a este Concello pois somos máis poderosas que calquera ansia de poder para presentar unha moción que é indigna. E agora sí que me quero... Vou rematando. E agora sí, veciños e veciñas, eu creo que tamén durante anos intentaron convencernos de que Ribeira era sempre do Partido Popular, de que nada podía cambiar, e iso sabemos que xa non é verdade. As cousas cambiaron. E agora o que vimos en Ribeira é unha forma diferente de gobernar, unha forma na que sentirnos orgullosos. E agora tamén vos toca a vós, queridos veciños e veciñas. Ao longo deste ano e medio que queda por diante, pídovos tamén que nos axudedes a erguer esa marea da dignidade para que en Ribeira en 2027 poida haber un goberno honesto e limpo. E agora sí, veciños e veciñas, lévome o máis grande que pode levar un representante público, que é o voso cariño e o voso recoñecemento. Saiamos hoxe coa cabeza ben alta e, sobre todo, sorride porque imos gañar. Por favor, un poquito de silencio. Muchas gracias, señor Barral. Tiene la palabra la concelleira voceiro del Grupo Municipal del PP, doña María José Fernández Sampedro. Moitas gracias, señor Doval. Ben, señor Pérez Barral, este grupo municipal leva días e días escoitando mentira tras mentira, engano tras engano. Este grupo municipal leva escoitando todos estes días, empezando porque vostedes representan a maioría de Ribeira. E que eu saiba, señor Pérez Barral, 10 suman máis que 5, concretamente o dobre. Como xa lle dixen antes, as urnas son esa ferramenta tan importante que determinan cada 4 anos as maiorías. E no Partido Popular xa estamos acostumados a que a xente do bloque crea que falan nome de quen non fala. Eu si teño claro, señor Pérez Barral, que falei e falo para a maioría. A maioría que nos votou, pero tamén a maioría que non nos votou. Isto en canto ás leccións sobre as súas soñadas maiorías, esas mesmas que leva toda a vida practicando a súa mestra, señora Pontón. Esas contas que cando se abren as urnas nunca lle dan.
E se xa é complicado entender as sumas que fan vostedes, señor Pérez Barral, e mira que estas semanas esforceime en coller unha calculadora, en coller os datos do 2023 por arriba e por abaixo, é casi máis complicado. É casi todavía máis complicado que teña vostede vergoña de falar de dignidade. De dignidade. Porque vostede, señor Pérez Barral, ven agora a falar de lexitimidade. Nunha lexitimidade que non tivo no ano 2023, cando, seguindo o patrón do seu partido, o único que lle importou non foi nin Ribeira nin os seus veciños. A lexitimidade que vostede defendeu aquel entonces, señor Pérez Barral, foi que non gobernase o Partido Popular. Pero non se esquezan. Vostede e o seu partido xa nos teñen acostumados a un xeito de actuar. Alá donde poden pactan con quen sexa, con tal de que o PP non goberne. Esa é a súa lexitimidade. A de falar dun pacto indigno con xente coa que vostede pactou pese a saber e recoñecer que estaban as antípodas ideolóxicas. Non sei se é indigno, señor Pérez Barral, pero que me resulta, a igual que as matemáticas, é moi difícil de entender. Se en número de votos estou lexitimada para ser alcaldesa, en canto á lexitimidade tamén lle vou a explicar por qué. A súa soberbia, o seu sectarismo, a súa falta de diálogo, e a súa falta de xestión, rasgos que o definen pois ao seu partido moi fielmente. Esos son os rasgos que levaron a Ribeira á situación na que está hoxe, con un goberno completamente roto. Aquí non estamos a falar de tránsfugas, como en Noia, donde non lles importou. Tampouco estamos a falar de compra de voluntades, nin de aproveitarse dunha nova lei electoral. Por moito que queiran confundir a xente, ningún membro do goberno terá nada máis do que vostede asinou no ano 2023. Ali, señor Pérez Barral, vostede non dubidou en pactar o que fixera falta para facerse alcalde. Algo que pola contra non fixo, por favor, algo que pola contra non fixo no ano 2019, cando o Partido Barbanza Independiente tiña 7 concelleiros e vostedes tiñan 2. Pero naquel entonces, como non podía ser alcalde, non lle valían os socios que sen ningún problema aceptou 4 anos despois. A eso, señor Pérez Barral, sí que se lle chama interese partidista e persoal. Que pasou? Unha que se levantou para ir a agarrarle. Está policía ali con él. Bueno, señora... Señor San Pedro, puede seguir, por favor. Mariola. Recupero dicindo que naquel entón, como non podía ser alcalde, señor Pérez Barral, non lle valían os socios que sen ningún problema aceptou 4 anos máis tarde. E a iso sí que se lle chama interese partidista e persoal. Cando me convén fago unha cousa e cando non me convén fago outra. A iso tamén se lle chama, como decía
vostede antes ansia de poder. Cedín moito, decía vostede. Cediu moito para non perder o mandato. Eso é polo que cedeu vostede, señor Pérez Barral. Pero explicado isto, creo que é importante, ademais, para que a xente de Ribeira non viva enganada. E dando un repaso rápido, imos a falar do seu balance. O seu goberno foi un goberno vacío. Vacío de xestión, vacío de iniciativas, vacío de participación, vacío de unidade e vacío de futuro e ilusión. O único, señor Pérez Barral, do que deixa cheo este concello é de confrontación, de división e de problemas. Porque mire, por moita publicidade, por moitas redes sociais e por moitas pancartas que colgue vostede contra nós por Ribeira, voulle a decir unha cousa. Deixa vostede unha Ribeira moito peor que a que herdou. Éncheselle a boca falando de débeda, cando vostede deixa bastante máis débeda da que atopou en 2 anos e medio. Éncheselle a boca falando de que conseguiu 6,5 millóns de euros. Pero non conta vostede que fai falta poñer outros 5 millóns para poder executar ese plan. E tampouco conta que nos deixa vostede un plan económico financiero encima da mesa, do que tamén se esquece de falar. Falamos, polo tanto, de outro potencial incremento da súa débeda, señor Pérez Barral. Sí, señor. 5 millóns máis ao que nos deixa. Tampouco conta que cando chegou ao goberno, moi lonxe de eses caixóns vacíos dos que fala, tiña 22 millóns de euros para executar chegados de outras administracións. Tiña vostede 22 millóns de euros entre os que estaban esas obras das que tanto presumiu hoxe, como son o Centenario e Mendiño. Está moi ben gobernar a golpe de tuit, mentras se anuncian presuntos acordos que xa se lle puseron de manifesto aquí, como a compra de cerqueiras, que carecen de toda validez. E xa o dixo o señor Mariño, puro teatro. Está moi ben considerarse demócrata, está moi ben considerarse dialogante e transparente, mentras se trata de ocultar calquera traballo da oposición destos 10 concelleiros que estivemos aquí leales ao goberno, con artimañas como recortes de fotos, como vetar a presenza dos propios concelleiros en fotografías de actos, e mesmo, sí señor, e mesmo de esquecerse regularmente, que casualidade, de invitarnos aos actos institucionais. Aínda que se nos quixo privar de todas as ferramentas que unha oposición debe ter para realizar un traballo con esa dignidade da que tanto presumen, podemos decir hoxe, con moito orgullo, que mantivemos as nosas obrigas e o noso labor estando sempre alá onde nos reclamaban os veciños. Ese é o seu resumo. Ese é o seu resumo como alcalde, o de facer todo o contrario do que promulgou. Vostede, señor Pérez Barral, non será recordado por ser o primeiro alcalde nacionalista de Ribeira. Será recordado por facer perder o sentido común á hora de tomar decisións coas súas políticas partidistas. Pese a todo isto, veciños e veciñas, mentres nos intentaban agochar un goberno que realmente era un desgoberno, vimos dispostos a abrir unha nova etapa. Unha etapa na que a política deixe de ser un campo de batalla. Unha etapa no que a política volte a ser unha ferramenta útil ao servicio dos veciños. Somos un pobo con alma de mar. Somos un pobo con alma de mar. Somos un pobo
que sabe que as tempestades, incluso esta, sempre pasan. Nós sí que sabemos a onde queremos ir e o que queremos para a Ribeira. Que sexa ese porto ao que sempre se quere volver. Ese lugar que nos acolle cos brazos abertos, que nos abriga e que nos coida. A nosa Ribeira. Gracias. Espera, que todavía no... Luego tienes que proclamar la votación. Sí. Bueno, sí, hay que ir a... Rematadas as intervencións e dado que o desenvolvemento da presente sesión plenaria está claramente determinada no artigo 197.1 de la Lei 585, procédese por la mesa de idades e máis delegación a someter a votación a moción de censura, que de acordo co artigo 22.3 da Lei 785 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, realizarase mediante chamamento nominal, estableciéndose para iso unha orden alfabética e no derradeiro lugar os membros da mesa de idade, e dentro desta, en primeiro lugar, a de menor idade, e en último lugar, o presidente da mesma. Deixo claro os termos da votación, serían votos a favor da moción, manifiesten sí, votos en contra non, se alguén se abstiene, me absteño. Queda claro? Abraldes Pérez Fernando. Sí. Por favor. Por favor. Barreiro Rego Ana Isabel. Sí. Betanzos Fernández Genoveva. Brión Santa María Juana María. Furones Ramos Juan Luis. En contra de la moción de censura. Mariño de Bricio Vicente. Muñiz Eladio. Pérez Barral Luis Antonio. En contra da moción de censura. Por favor. Pérez Gómez Carmen. Pérez Outeiral Manuel Emilio. Pouso Maneiro María Arminia. Sí. Redondo Fernández Tania. Reiriz Bretal Manuel Vicente. Reiriz Lampón Víctor. Rivadulla Márquez María Cruz. San Pedro Fernández María José. Suárez Puerta Colomer Francisco. Vidal Álvarez Alejandro.
Vidal Peón Xavier. Alberte Maneiro Antía. En contra da moción de censura. Doval San Pedro Ramo José. Sí. Ya tienes, sí, tienes aquí el resultado. Terminada la votación. Terminada a votación, o presidente da mesa declara o seguinte resultado. Votos a favor da moción 13. Votos en contra 8. Abstencións 0. A vista do resultado da votación, prospera a moción de censura contra o alcalde. Sigo, por favor, silencio. Prospera a moción de censura contra o alcalde don Luis Antonio Pérez Barral por 13 votos que constituían a maioría absoluta do número legal de membros da corporación, polo que queda proclamada alcaldesa a candidata incluída na moción de censura doña María José San Pedro Fernández. Pasa para allá ya. Pasa. Pasa ya para allá. Sí. Xuro pola miña conciencia e honra cumplir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa deste excelentísimo concello con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía de Galicia. Queridos, queridos veciños e veciñas, as miñas primeiras palabras como alcaldesa teñen que ser de agradecemento. As miñas primeiras palabras como alcaldesa teñen que ser de agradecemento á miña familia, ao meu equipo e a toda a xente que me quere e confiou en min. O segundo que vos quero decir é que non hai honra máis grande que ser a primeira alcaldesa do sitio no que naces. E que non hai
e que non hai responsabilidade máis grande que servir a todas as miñas veciñas e a todos os meus veciños. O de hoxe non é un día para grandes discursos, pero sí quero adquirir un compromiso con todos vós. Un compromiso baseado nos principios que aprendín desde moi pequena da xente que inculcou en min o amor por Ribeira. Primeiro os meus avós e despois os meus pais. Un compromiso no que a lealdade, o traballo e o esforzo estarán desde o primeiro ata o último día. E no que si irei gobernar desde o respeto, desde a educación e desde a honestidade. Un compromiso no que seguirei mirándolle a xente aos ollos, con franqueza, con cariño, con ilusión, con entendemento e fora da trincheira política, na que moitas veces se nos encasilla aos representantes públicos. Eu seguirei sendo María ou Mariola, a neta de Canucho e a neta de Fontao. A mesma que se sinte orgullosa de manter as súas amigas de toda a vida, as de aquí, as de Ribeira, como a min. Coa que coincidiredes na Pedra da Rá ou no Faro de Corrubedo, presumindo de que as mellores postas de sol están aquí. A que poderedes encontrar na rúa, porque nunca me escondín. A que poderedes encontrar mercando no noso comercio, disfrutando da nosa hostelería, paseando á beira do noso mar, compartindo momentos en familia. A que se considera embaixadora de Ribeira alá por donde vai. A que se compromete a tomar como exemplo de coraxe, de valentía e de convicción a que se compromete a tomar como exemplo a coraxe, a valentía e a convicción que no seu día aprendemos das heroínas de Sálvora. Asino con vós un compromiso de traballar sin descanso para que a nosa cidade recupere e manteña o lustre necesario co que todos podamos decir coa cabeza moi alta que non existe un mellor lugar para vivir que o noso. Que ninguén dubide das miñas intencións. Serei a alcaldesa de todos, cos meus acertos e cos meus erros. Dos que escriben Ribeira con B e tamén dos que escriben con V. Eu cada vez que escribo Ribeira fago desde o corazón e por iso a defenderei por riba de calqueira sigla de calqueira cor. Queridos veciños e veciñas, en min sempre poderedes atopar unha man tendida e as portas ben abertas. Se hai algo que teño claro e que aprendín en todos estes anos en política é que serei todo atención e oídos, escoitar para acertar. En resumo, que non hai nada, absolutamente nada, que supoña máis responsabilidade, máis honra, que ser alcaldesa do lugar onde naceches, do lugar onde te criaches e do lugar no que se atopan as raíces de toda a túa familia. Podo decir con orgullo que teño un ADN 100% ribeirense e que esa será a mellor receita para entregarme en corpo e alma á nova travesía que imos comezar. Unha travesía na que conto con todos e todas vós. A forza da xente sempre será a mellor tripulación e a mellor compañía coa que encarar esta marea. Avante Ribeira, nai e señora.